Atopámonos na aula da natureza de Toques, donde se están a impartir cursos de informática enfocados a persoas que teñen explotacións gandeiras. Que lle parece máis difícil? Bueno, pois escribir, claro, porque empecé de cero e non... Nunca tuvera contacto con un teclado, non? Nada, De máquina de nada, escribir. nada. Por eso, regular. Pero levo ben, non? Bueno. Que está facendo ahora? O que sabía, unha copia que nos puxo a profesora. Está escribindo, non? Sí. Ola, ti tiñas coñecementos de informática? Sí, eu tiña coñecementos. Por tanto, xa non é tan difícil para ti. Que é o que mellor levas? Que che gusta máis do curso? Todo en general. Excel, quizás. As bases de datos. Sí. Caramba, ti sabes avanzar, non? Tiñas coñecementos de informática antes de empezar o curso? O base. Navegar por internet, sabías? Eso é o que máis me gusta. Navegar por internet, pero que sabías antes. Un pouquinho. De que maneira se vai a trasladar despois o que estades aprendendo os coñecementos á vosa explotación? O mellor posible, pero de momento son moi poucos os conocimientos, aparte de que estamos moi ben apoiados pola profesora que temos, pero estamos empezando e... É a primeira vez que Sí, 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 sí. O máis importante é perder o medo, non? Ah, que sí, sí. E unha vez que empeza, pois tampouco se ve que é tan difícil. É moi vicioso xa. Xa lle empeza a coller un Sí, dominio, sí, non? sí. Teñen ordenador na casa? Sí, Polo que así é necesario saber utilizarlo, non? sí. Podes oxidar. Sin saber nada. Sin saber absolutamente nada. Nada. Teñen ordenador na casa? Ahora sí. Ahora sí. Sí. Que utiliza? Que utiliza o ordenador na casa? A ver, trouxo-me, regalou-me o fillo para que aprendese a escribir. Ahora hai nada, 15 días, 3 semanas. Para poder practicarlo na casa. Bueno, un pouquiño. Que é o que máis lle gusta do que está facendo? De momento está aprendendo a escribir, non? De momento aprendendo a escribir, aprendendo un pouquiño a manejalo. A manejar. Vexo que é un pouco vicioso, é que agora na miña edad, que son moi alta na edad, vexo que é unha maravilla, a pena non haber aprendido 20 anos antes. É que temos unha profesora especial. Va enfocado al sector ganadero, agricultor, y la temática lo que están viendo es entorno Windows, conocimiento de lo que es el teclado, mecanografía, paquete Office y tema de Internet. A duración do curso? Son 30 horas de martes a viernes de 6 a 8 y media de la tarde. Sí, o máis complicado é mecanografía porque nunca o fixen. No. No. Navegar por internet, Tampouco nada. non sabías. Nada. Entonces, cursos como base de datos, profesor de texto te lo utiliza, tes escrito algo. Sí, algo sí teño escrito, sí. Sí, empezamos con un nivel básico de iniciación y se fue avanzando según la evolución, evidentemente, de los alumnos y según ellos van adquiriendo conocimientos. En qué nivel está ahora? Porque está aprendiendo a manejar el teclado, también aprendiendo a escribir. Sí, todo. ¿Sabe navegar por internet? Algo sí. Están aprendiendo a utilizar lo que es el paquete Office, Word, algo de Excel, tema de Internet, para poder ellos, lo que es en su explotación, pues realizar las tareas básicas o lo esencial, lo que necesiten, el día a día.